Ola, que tal? Bo día, son Berto de Lares. Estamos esta mañá na praia do Canaval, con este día tan soleado, en Cangas. Dende aquí, imos comezar a nosa visita a unha propiedade moi singular que comeza mesmo na propia praia ata a estrada que une Cangas e Moaña, chamada Costa do Cuco. Así que, se queredes vir con nós, veña, acompañádenos. Ben, desta propiedade queremos destacar 4 cousas importantes. A primeira, a súa superficie. É unha finca que ten aproximadamente 14.000 metros cadrados de árbores frutais, carballos e vai dende a praia ata a propia estrada, como xa dixemos antes. Segundo, edificabilidade. A finca ten 100 metros de fronte, edificables, donde xa existe unha construción de pedra antiga. Terceira, a súa ubicación, acceso directo á praia do Canaval. E no linde entre Cangas e Moaña. E cuarto, a súa conectividade. Estamos escasamente a 1 minuto en coche da entrada á vía rápida, aproximadamente 20 minutos de Vigo, a 5 minutos de Cangas e a 5 minutos de Moaña. Bueno amigos, pois nada, ata aquí ata a visita. Nos vamos a quedar a disfrutar un pouquiño da praia, xa que nos deixan, e vos, se estades interesados, podedes visitar a nosa web, lares.gal, pasar directamente pola nosa oficina ou chamarnos por teléfono e estaremos encantados de atendervos. Ata logo!